publicación Nova Galiza, que fixo Castrao e Rafael Dieste, e plena Guerra Civil, no número 1, puxeron ali un testiño de encabezamento. Decía, xuntar a voz dos galegos antifeixistas que traballamos pola liberdade da España xa redimida coa dos nosos irmáns de fala e de nacencia que vivindo en América non foron aínda trabocados pola distancia e polo influxo dos que minten en grande escala. Dicir con eles a verdade e defender a dignidade. Velaí, en poucas verbas, as miras con que nace este pequeno boletín. Aquel boletín que era Nova Galiza, nacía eso para defender a verdade e defender a dignidade. Nós queremos tamén defender a nosa dignidade como povo, o dereito a existirmos como povo e termos, por tanto, os nosos propios medios de comunicación, a nosa lingua, falando de nosa, etc. E dicir a verdade, dicir a verdade. Sabemos o papel lamentable, hai que dicirlo así, que está cumplindo hoxe boa parte, senón a práctica totalidade, da prensa escrita en papel. Hoxe en día. Como se nos manipula? Como, cando hai unha manifestación en Compostela de 2.500 persoas en contra do galego, con autobuses que viñan de Zaragoza, de Madrid ou de Salamanca, que todos os que tiveron aí puderon comprobar, esa noticia ocupou primeiras portadas durante días e saiu encabezando algúns telexornais. E cando se manifestaron non 3.000, senón 30.000 ou 50.000 persoas en defensa da lingua no mesmo sitio en Compostela, esa non foi noticia. Neta, sequera, en algúns casos, foi recollida, ou se o foi, en todo caso, foron 4 liñas ali nun recuncho da publicación. Por tanto, isto tamén é unha cuestión de dignidade, de que non nos manipulen, de que nos teñamos voz, de que fagamos escutar a nosa voz, de que nos cuidamos expresar en defensa de nós mesmos, da nosa identidade, do noso país. Nós non queremos enganar ninguén. Este é un proxecto para os que queremos no país, evidentemente. Hai aquí, naquel folleto previo a este que temos agora, que está actualizado, mas recollemos aquí unha listaxe de persoas que apoiaron este proxecto. Entre estas persoas, todas estas persoas que nos reunimos aquí, e que tivemos que falar unha por unha con cada unha delas, para que deso apoio a este proxecto, pois son todas representantes de entidades do país que, lógicamente, teñen o seu país como centro de actuación. Lógicamente, non nos diriximos a sucursais. E aquí prácticamente están todas. Todas as asociacións culturais, fundacións, cultural, partidos políticos e sindicatos que teñen Galiza como centro da súa actuación e do seu interese. Por tanto, nese sentido, decimos que é un proxecto diverso, amplo, plural, etc. Plural para todos aqueles que acreditan que este país existe, en primer lugar, e que este país ten dereito a continuar existindo. E para poder continuar existindo, pois necesita ter voz, necesitamos termos medios de comunicación propios tamén. Xa non me estendo máis, moito obrigado pola atención, mas ficamos a disposición para responder a calquera cuestión ou precisar e concretar algunhas cousas que ainda non dixemos. Thank you.
todas estas forzas que dicimos que son. Pois, déxame dicir, sobre todo xa, só referido ao meu amigo Enrique Rabuñal, non? Xa nos gustaría ver que pudese estar e que estivese aquí con nos, non? Claro, aquí estamos os demais eu, que somos os que formamos parte destas 14 persoas, que somos do grupo promotor. E somos esas persoas as que nos estamos dividindo para facer as presentacións por aí. Con Enrique Rabuñal, xa vamos en comunicación, eu comuniquei o proxecto, el comunicoume a min, pois, personalmente, pois, que se adería a él, que ia colaborar con él, e, portanto, estamos en contacto con él, e xa digo, pois, sería unha grandísima honra que pudese partillar mesa agora connosco aquí, non? E das outras persoas, pois, tamén, o feito de que esteamos dos dous, é por iso, porque somos as persoas que formamos parte do... Dese grupo, pero non me refería tanto a mesa como aquí con nós físicamente. Vale. Xe digo, que non poden estar por os asuntos que estáis, ou, bueno... Sí, pois claro, sería para nós un gran placer, non? Enrique Rabuñal agora xa está morando ali na Coruña, e vai, se pudese estar aquí desde logo. Realmente estive esta semana xa hablando con nós, pero bueno. Coñecemos de tempo tamén, estamos por aí, bueno. Sí, pois iso, que o que acaba de comentar xa logo, que acabas de comentar ti, que aquí fai falta a presencia de todos e todas, e que Arteixo é un centro do mundo, é o que temos que reivindicar, que este non é un proxecto, xa comentei antes, de que ás veces é un problema. Fanse as cousas desde un cenáculo de pensadores en Santiago ou na Coruña en Vigo, lanzase a idea e parece que todo o país ten que sumarse. E non, este é un esforzo que ten que partir da base. E xa que, para mí foi moi fermosa, sí, a lección, que nos acaba de chegar Xosé Ramón sobre a historia da lingua galega, isto é resumida, e facernos sintonizar con ese calor, con esa emoción que ao longo dos anos moita xente participou para facer subir esta lingua. E este efecto destas presentacións en localidades, en moitos sitios, lembrame tamén aqueles días das Irmandades da Fala, que non se fixo ex Deus ex máquina de que un grande congreso en Santiago se estás, non. Foi primeiro fogo xuntanzas en todas as localidades, grandes ou pequenas. Por iso, se fósemos quen, como dicía o Padre Manuel María, de ir parroquia a parroquia, persoa a persoa, face a face, eso sería o que teníamos que lograr. E o que acabas de dicir, diante da presenza que poda ter Arteixo nos medios de comunicación ao uso, necesitamos medios de comunicación como este, que nos informe que Arteixo é un centro do mundo. Este ten que ser o camino. Consigamos, claro. Posiblemente, non sei se coñecedes ou non, se non coñecedes a Paloma Calvo, a través de Enrique Rabuñal é fácil contactar con ela. Pois que lembro. Penso que é unha rapaza que vale moito e que debería incorporarse aquí. Pois, todo o que sexa incorporar... Creo que non terá ningún problema, evidentemente un pouco para fora, non? Pero creo que non só non terá ningún comité, senón que estará encantada de sumarse. Xa quedou, además, si queres, se tendrá a tuxa. Xa quedou, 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 xa
Explícame el problema que sinceramente no lo sé. Porque, claro, vamos a ver, supónse que, vamos a ver, non é o mesmo, está casado en gananciais, pois que ser unha persoa que non ten, o sea, pois supónse que si pós cartos que o poñen dous. Uh-huh. Entonces, o asunto, supoño que haberá que facer figurar outros nomes das persoas, quer dicir, pero realmente a participación, quer dicir, dúas persoas compran equipación. Non sei se vos plantear algo de... Non, simplemente se podemos fazer a consulta, ti te xa unha resposta, en todo caso, que xan accións que de propiedade desas dúas persoas. Claro, claro, que sí, claro, o... Sí. Non se nos presentou a cuestión até agora, non? Agora, eu supoño que se unha persoa compra acción, se ten está casado, un réxime de gananciais, pois esa acción pertence aos dous, non? Claro, supoño pero, máis... Claro, se... pero por eso, digo, normalmente nos, nos contratos é necesario aclarar ese tipo de cuestión. Entón, sí. Eu supoño que supoño que a solución é que figuran os dous como, o sea, que os dous, que no momento que vos fagan a transferencia, que poñan fulano de tal, vengano, e do fulano ou vengano, e como seña, pois, eso. Pois penso que é un asunto que deberá de consultar. Sí, efectivamente, é claro, está ben. E despois, outra cousinha. Vamos a ver, falou o Xurxo do difícil problema que, no que se atopan os medios de comunicación en xeral. Vamos a ver, lanzar un xornal en 1970 ou 1980 planteaba unha situación diferente da que ten hoxe, non? Porque hoxe hai unha decadencia da prensa escrita moi, creo que é moi fácil, non? Entón, despois, por outro lado, a prensa digital, na miña opinión, cumpre outro tipo de papel, a práctica, porque é moi difícil realmente estar informado a través da prensa digital, esa é a miña percepción. Non, é un formato que non é complicado. Entón, realmente, credes que había, o sea, que se no estudio de viabilidade que fixestes, o realmente credes que o formato de quitar un semanario, porque un exemplo é algo que poda ser viable, que, o sea, que é a fórmula periodística máis viable, dito de outra forma, non? Ou habería outras alternativas, non? E eu, en concreto, eu estou completamente de acordo con Xosé Ramón Freixeiro Mato na importancia da letra escrita, pero, bueno, unha lingua é fala. As linguas son, de que lle damos o valor, non? Entón, ata que punto non sería posible que un grupo de comunicación en galego partira da idea de fundamentalmente da radio? Como idea, non sei se as barallastes ou tal. Entón, bueno, era un pouco. Ata que punto estudar, o sea, vedes realmente que o objetivo do semanario é con, vamos, que se pode conseguir, e o tema de valorar, pues, bueno, outra forma. E bom, tamén, no tema da radio, pues, vamos ver, o galego tivo medios de comunicación, o ten, tivo, máis que ten, de certo, digamos, máis ou menos de certo cenáculos, non? Porque, por exemplo, a nosa terra sempre tivo unha capacidade, digamos, de editorial bastante limitada, non? Pola contra, outro tipo de medios, por exemplo, a radio, se se lograra, podría ter, penso, que chegar a un tipo de poboación máis amplo, non? Entón, era un pouco, estas reflexións, un pouco que vos parece. Bueno, me parece a mí, a título personal... Sí, sí, no, claro. En primer lugar, claro que queremos viable o xornal, ou, mellor dito, o semanario impreso, pois estamos aquí. Aparte, que consideramos que é unha necesidade. Se dicen que é realmente complexo. Que é realmente complexo, e todos sabemos o que é a xestión de unha empresa de información ou unha empresa cultural, ou xa non sabemos como lo imaginar. E por iso é fundamental, é complexo, pero por iso é fundamental non sair así. Isto é unha necesidade que vos somos, veña voluntarismo, cada día te non. É necesario ter alicerces claros, que baseanse en un orzamento claro, poder contratar profesionais que fagan ben o seu traballo, e ese leito de suscriptores e suscriptoras. Se non chegamos a cada esa base de suscriptores e suscriptoras, pois non imos ser quen de durar, evidentemente. Xe que é complicadísimo. Despois, a prensa digital ten unha importancia suma, no entender.
Evidentemente, a mellor non cobre todas as necesidades de formación, pero, por exemplo, hoxe en día, como modelo de, precisamente, de xornal feito digital con voluntarismo, estou pensando en Galicia Confidencial, que aí hai un xornalista só traballando e logo nutrese do que pode, como pode, pois eu, personalmente, enterei-me de que estaba ardendo o Xurés, echando esa de queixa. Non me dicía nin outro xornal, nin a Voz de Galicia, nin a Radio Galega, pois esa que calquera foco produtor de información, e logo o pensamento crítico de cada quen, ten unha importancia suma. E oxalá, podésemos ter unha radio. Sería maravilloso, que diste, a lingua é vida, é fala, e o poder de comunicación, en fin, é que algo de especie teño neses eiros, de comunicación radiofónica, brutal, maravilloso. E, desgraciadamente, esa concesión de novas licencias radiofónicas depende de unha convocatoria que ten que facer a Xunta, ante onde chegamos, por suposto, ainda que, en fin, teñamos poucas esperanzas de que nos la dea, en próximas convocatorias aí estaremos primeiros demandando a nosa licenza para poder facer radio. Pero, como digo, radio, televisión, radio en internet, todas as posibilidades e todos os camiños para a comunicación son importantes. Sí, efectivamente, como dixo Xuxo, o da radio, sobre todo, sempre teremos presente. Xa nas varias reunións, xa dixemos tamén que hai que ir a intentar, pues, meternos no tema da radio, que é importante. O primeiro...